Vamos a comenzar este lunes del Ateneo y, en primer lugar, decirle a José Antonio, como diría nuestro compañero y amigo Emilio, bienvenido al Ateneo, José Antonio Durán. Este lunes del Ateneo, en este lunes del Ateneo va a tener lugar una de las conferencias del ciclo sobre Montero Ríos, que está siendo promovido por varias instituciones de la ciudad, entre las cuales se encuentra el Ateneo. Este ciclo se inició aquí mismo, el día 6 de octubre del año pasado, con una conferencia del profesor Villares, que lleva por título Montero Ríos, un perfil biográfico. Continuó en el Colegio de Abogados, en la sede del Colegio de Abogados, el 19 de febrero pasado, con el ilustre jurista don Modesto García Lago, que disertó sobre el Eugenio Montero Ríos y el derecho. Y finalmente, el 24 de marzo, el profesor Carmona Badía, en la Real Sociedad Económica de Amigos del País, su sede, tuvo también su correspondiente conferencia con un enfoque enfocada al contexto económico en el que se desenvolvió nuestro protagonista. Hoy contamos con la presencia de José Antonio Durán para desarrollar una nueva perspectiva de nuestro personaje, que ha titulado Negocios, andanzas y moradas del cuco de Lourizán. De antemano, tenemos que agradecer de manera muy afectuosa a José Antonio por su presencia aquí. Son varios los motivos para hacerlo, porque desde el primer momento en que nos pusimos en contacto con él, con la mediación de nuestro amigo José Ramón Pousa, aceptó venir a participar en nuestras actividades de entrada. Si bien es verdad que gracias a una pequeña confusión inicial que tuvimos, él tenía la idea, o tenía una idea para participar aquí, que giraba en torno a otro ilustre personaje compostelano y que no era Montero Ríos. El resultado es que hoy nos va a hablar de Montero Ríos y además tenemos el compromiso de que el año que viene, en el curso 15-16 de los lunes del Ateneo, pueda venir a hablarnos de otro personaje importante al que no se le ha prestado suficiente atención en nuestra ciudad, como es Alfredo Vicenti, sobre el que él tiene un extraordinario trabajo y que, por lo tanto, yo creo que merece la pena también que repitamos con él. Eso será el próximo curso. Pues bien, voy a leer muy brevemente unas notas y dar paso a su conferencia. José Antonio Durán nace en el desaparecido campamento de Santa Bárbara de Requejo, de Sanabria, en 1941. Es un caso muy singular en la vida intelectual gallega, española e internacional. Para empezar, no es profesor ni funcionario. Conferenciante, bibliófilo, escritor, investigador y editor con esa bibliografía de culto e interdisciplinar. Es, desde 1972, un renovador de los movimientos sociales contemporáneos. Practica con asiduidad la biografía y la historia local, pero dándole un vuelo interpretativo de alcance general. Cuenta, entre otros, con el premio Fernández Latorre de Periodismo 1978, es emblema de oro de Amigos de Pontevedra y ha colaborado con las editoriales y en los diarios y las revistas españolas más prestigiosas. En 1986 se incorpora a su obra intelectual el documental de investigación y comunicación, más de 50 horas audiovisuales. Sus exposiciones convencionales y audiovisuales dieron la vuelta al mundo. La televisión gallega y el Canal Internacional de Televisión Española difunden desde entonces sus historias en gallego y en castellano. En 1998 se convirtió en el primer escritor español que dispone de su propio taller de ediciones multimedia. Desde hace 10 años cuenta con uno de los blogs audiovisuales de mayor prestigio del mundo según el criterio de la televisión pública de Alemania, La Cueva de Zaratustra, que recomiendo vivamente que no se la pierda. Ese apretado resumen es lo menos que podemos decir para no alargar en exceso esta presentación. Para comprobar el alcance de su trayectoria personal y profesional, les emplazo a visitar en internet su currículo, como señalaba antes, que no tiene fácil parangón por su extensión, variedad e intensidad. Como señala el profesor Villares, la historia social de Galicia tiene en José Antonio Durán su principal cultivador. Practica una metodología singular, las particularidades, donde se concede primacía al análisis biográfico de los sujetos históricos y a la historia local más concreta. Pero sus etnohistorias se marcan siempre en el contexto atlántico e internacional.
La manera de escribir estos textos entre lo literario y la ciencia social ha contribuido a singularizar su firma en el contexto intelectual de las últimas décadas. Son sus crónicas y ensayos, sin embargo, difundidos en los dominicales de la prensa informativa, en las revisterías, en los libros o en su forma audiovisual, los que han contribuido de manera más novedosa a comunicar esa obra, nacida de la más exigente investigación creativa, a un público multidiverso, no necesariamente especializado. Un ejemplo de lo anterior se puede fácilmente comprobar con su nota biográfica sobre precisamente nuestro personaje, Montero Ríos, en la Gran Enciclopedia Gallega, páginas de apretado texto que nos dio la pista precisamente para incluirlo desde el primer momento en este ciclo. Sin más dilación, le cedo la palabra a José Antonio Durán. Hay muchos años, cuando publicación de un libro Agrarismo y Movilización Campesina en el País Gallego, donde comparece el protagonista de esta historia como instigador de uno de los más sorprendentes movimientos sociales de España entre los siglos XIX y XX, Perfecto Conde Muruais y los amigos editores de la Gran Enciclopedia Gallega de Silverio Cañada convirtieron en biógrafo de Eugenio Montero Ríos, un cuco de los mexicanos. Fue una osadía. No era consciente de que escribir sobre un dos persoeiros más herméticos, calculadores e autocontrolados da historia política contemporánea. Agora, ao repasar os apuntes de toda a vida do investigador, doume conta de que as primeiras notas biográficas de Don Eugenio remontanse ao día en que se fixo público o primeiro nomeamento como ministro de Gracia e Justicia nun goberno dun dos poucos personaxes por os que sempre demostrou gratitude, o general Primo. Comezou en 1870, tiña 37 anos, no pelo e na barba, ainda predominaba o negro sobre o branco senatorial. Era moi ben baixinho, pero sin chegar ao extremo de burguía ou Aurelio Aguirre. Ainda que se movía con agilidade por o pouco peso, inclinábase para adiante o andar, e o seu rostro, iluminado por uns ollos verdes moi claros, só ofrecía verdadeiramente confianza na distancia curta. Volvíanse temibles por fríos, cautelosos e afeirados cando penetraban nos enredos políticos, os pleitos ou as disputas parlamentarias. Para un dos mellores intérpretes do cuco na primeira mandeza, compendiaba o mandato de Cristo: sede astutos como a serpe e sinxelos como a pomba. Xa padecía en 1870 a mala saúde de Ferro, que ia acompañado ata a hora da morte. Por iso, mali os deberes ministeriales e unha xestión bastante espectacular, non deixou de pasar a súa temporadinha de xurro en Panticosa, como facía antes, e faría despois ata que contou coa lendaria quinta de Recreo de Lourizán. O mesmo, e porque comía matemático, cando o reloxo daba a última badalada das 12, era distinto dos demais ministros da Revolución de Setembro de 1868, amigos incondicionais da boa mesa. Aborrecía comer fora da casa e desconfiaba dos restaurantes caros, porque a súa comida sempre foi frugal e controlada. Naquela ocasión, o novo ministro entregoulle aos xornalistas un retrato fotográfico e unha nota autobiográfica moi breve. Pero non se privou de recordarles que, ao ser visitado por primeira vez poucos meses antes, díxoles: vienen ustedes a por mi biografía, pois han perdido o tempo. Yo non tengo biografía, só soy un español. En 1914, cando ese español lle chegou a hora da morte,
por disposición previa do defunto, a familia puxo a circular un resumo biográfico da vida pública con moi poucos datos personais. Así pois, 30 anos máis tarde, cando os editores de Turcaña encargaron ao malagueño Francisco Mota a primeira biografía completa de Montero para a serie Presidentes del Consejo de la Monarquía de Editorial, o escritor atopouse con que non había biográficas de máis de 3 cuartillas para documentarse. Non é raro que asinase co pseudónimo Juan Verano. O mesmo hermetismo reproducíase nas entrevistas, rarísimos os espontáneos persoais. Falaba xusto o que quería dicir e sempre de política. Un dos máis notorios reporteiros daquel tempo, José María Carretero, e Caballero Hurtado, logrou entrevistalo poucos meses antes de morrer. Todos os comentos de auténtico interese procedían da observación persoal que o xornalista transmite da Casa de Madrid, non das declaracións. Decepcionado, penso que tardou máis de 30 anos en publicarla. Con todo, cando o fixo, chamou a atención ao extremo de recollela 2 veces, con lixeiras variantes nos tomos segundo, 1944, e cuarto, 1946, da súa galería. Voltarei sobre ela. Pois claro que había biografía, xa en 1870. Pero foi entón, e só entón, cando arrinca a ben nutrida lenda gráfica animada por suados fotógrafos, debuxantes de nota, grabadores, pintores, humanistas, gráficos e literarios. Nese primeiro intre, só se publicaron por retrato 2 variantes da nota que o novo ministro entregou a outros tantos gacetilleiros de 2 excelentes revistas ilustradas madrileñas da época. E xa desconcerta que durante moitos anos só esas escuetas informacións se reitere ata en biógrafos e panexidistas que tiñan acceso directo a personas. Hai que agardar 9 anos, 1879, para que El Gallego, temperando revista da Galicia de Bos Aires, publique unha excelente aproximación compostelana. Admirativa crítica a enigmática personalidade do exministro. Firmouna Numael, pseudónimo que pode agachar un nome propio do xornalismo galego posterior, Bernardo Barreiro de Vázquez Varela. Dada a procedencia americana, pasou desapercibidas. E que España hai que agardar a 1884, cando don Eugenio, 52 anos, comezaba a superar a esperanza de vida dos españoles da época, para que outro compostelano, como él, e como nunha él, Alfredo Vicenti, mestre xa de xornalistas, sen asinar a sequer, publique en El Globo, excelente xornal madrileño que servía de portavoz a Emilio Castelar, verdadeiro presidente da Primeira República Española e grande admirador intelectual do personaxe, un xesto memorable. Fantásticamente escrito na vicentiniá escritura inconfundible. O acceso directo que se estaba convertendo no cuco de Lucas, ese texto, aparentemente anónimo, pragado de confidencias e claves penetrantes, foi objeto de innumerables plasios jornalísticos posteriores. Por todo, e pese a que eu mesmo incluí, xunto a outras valoracións posteriores do mesmo autor, moito máis crítico, un dos 2 libros que adiquei ao grande mestre de Mosterán, que os organismos cañones, observo con pesar que os actuais biógrafos de Montero Ríos continúan desconhecendo e, como consecuencia, enredándose no mesmo labirinto no que eu me metí ao converterme en ousado biógrafo do persoal. Primeira clave, orixe familiar
e familismo estrito, ata a hora da morte. Escoitemos esta pasaxe do discurso pronunciado por él no banquete da Illa de Tambo en 1881. He nacido de un padre pobre. No soy rico, ni tengo esperanza de legar una fortuna a mis hijos. Las pequeñas comodidades que puedo proporcionarles las debo a mi trabajo personal. Casi sin excepción, las aproximaciones biográficas refírense a modestia de las orígenes de aquel ministro de gracia y justicia. Pero San Vicente aclaró con precisión compostelar qué significaba nacer no ceo dunha familia como a súa, con cinco fillos e vou pasar cotián, pero dependente en exceso do soldo único e da saúde física e mental do pai, sen futuro nin horizonte despexado, ata que dous fillos varóns, José e o propio Eugenio, apoiándose entre sí, se fixeron cargo do sostén da casa patronal. Un pai probe, entre comiñas, receptor da audiencia, probo notario, moi ben relacionado polo oficio coa vida oficial e oficiosa da cidade, do que non me constan esquelas nin notiñas necrológicas, o que tamén sucedeu coa nai, falecida cando era ministro, en 1869. Pai e nai impuxeron, pois, naquel fogar modesto, o máis rigoroso e exitoso familismo. E hai que dicir que foi don Eugenio quería levarlo aos extremos máis rigorosos e ideolóxicos. Así o expresou no mesmo discurso da Illa de Tambo, despois de proclamar a honradez como clave da súa vida, como fundamento inclusive dos éxitos electorais e materiais. El hombre honrado, dixo, es la unidad constitutiva de la familia honrada, como esta lo es a su vez de toda sociedad moral. Fruto dese familismo estricto e da sorte de vivir en Compostela, dous dos tres fillos varóns daqueles pais chegarán a ter nome propio na vida pública española, gozaron de influencia e representación constante en distintos distritos, institucións e negocios. Interpretaron polo mesmo un modelo sociolóxico e histórico que permite entender un dos viais máis recorrentes en España, entón e hoxe mesmo, para acceder polos seus pasos á cúspide do poder político e, polo tanto, á oligarquía funcionaria, a riqueza máis ostensible ao nepotismo e ao caciquismo prototípico da España daquela e da nosa España de hoxe, con normalidade e todo paso a paso. Os que temos unha idade en parella da miña, como dicía Pedro, nací en 1941, e tivemos a sorte biográfica de vivir no seo dun fogar modesto, nunha cidade e capital de provincia. Entendemos a importancia desa circunstancia para os nosos estudos. E comprendemos, polo mesmo, a vantaxe que en Galicia tivéramos nacidos en Santiago de Compostela. Unha cidade sen esa capitalidade, pero dotada de seminario eclesiástico e universidade pública. José e Eugenio Montero Ríos sacaron partido a esa vantaxe biográfica, sobre todo Eugenio. É moi importante entender o como e o porqué. O grupo de idade que foi nacendo entre 1830 e 1839, como consecuencia da Revolución Liberal Democrática en marcha, foi o primeiro que se educou nos nacentes institutos provinciais ou nos universitarios, anexos ás universidades. Isto é, dentro dun novo concepto revolucionario de ensino medio,
que comprendía tamén as escolas locais. Unha revolución dentro da revolución de enormes consecuencias para as mocidades desas localidades. O ensino medio convertíase así ben en destino ou ben nos estudiantes máis privilexiados na porta que daba paso á formación superior universitaria destinada en exclusiva ás futuras élites. Pois ben, durante casi medio século, Montero gardou silencio sobre este segredo biográfico que coñecía todo o mundo na Compostela natal. Porque, a diferencia do seu irmán José, de Manuel Burría ou Aurelio Aguirre, utilizou en diferentes tempos a doble ventaxa de contar na súa cidade con seminario eclesiástico e universidade pública, sacando máximo partido a posibilidade de estudiar nunha e na outra institución. Alfredo Vicenti, que era republicano, e sempre tivo un toque volteriano, o desvelar por primeira vez ese segredo biográfico en el globo, explicou uno mellor que ninguén. No que ia ser a súa máxima especialidade académica e xurídica, como eminente canonista, isto é, como informado leguleiro da Iglesia Católica e do poderoso clericalismo español, ningún lugar mellor que o seminario. Para a escalada política e as ambicións mundanas máis inconfesables, nada mellor que o profesorismo do Instituto Universitario e a Universidade Pública, a nai endogámica de todos os nepotismos, caciquismos, absentismos, intrigas, bandos, corruptelas e corrupcións, como xa predicaba no seu tempo o inefable Basilio Álvarez. Eugenio acertou plenamente o alongar coa axuda económica dos pais e do irmán máis velho esa formación intermedia tan novidosa entón. Por iso, chegou máis tarde que os seus condiscípulos o grau de bacheler aos 19 anos e o de licenciado aos 26, pero con máximas calificacións e un currículo incomparable e lendario. Dado o éxito formativo, repetiu no cos fillos. En 1997, vin a Compostela para contar o que de xamais fora relatado dun personaxe como el, impulsor e reitor do ensino privado laico da Institución Libre de Enseñanza. Pero fixen notar entón o que non se di, que o mesmo don Eugenio, co cardenal Payá e Rico e o conde de Toreno, daquela ministro de Fomento de Cánovas del Castillo, tamén axudou o seu a sacar adiante o ensino privado da Iglesia Católica e particularmente a moi prestixosa dos xesuitas, que aínda o chamado pola xestión ministerial revolucionaria Lutero Ríos. E dixenlle tamén que os fillos do familista Lutero Ríos educáronse nas dúas institucións nacentes, tiveron educación laica na Institución Libre e confesional dos xesuitas en Camposancos, orixe de Deusto e de Comillas. Non é raro, pois, que ata o seu admirado amigo General Prim se referise a él coa expresión ese cura, porque a maiores do seminarista quedoulle, ademais do gosto por axudar a misa no oratorio da Casa de Madrid e na capela de Lumbrizán, o saber latín e outros trazos prototípicos dos curas, a engadir os horarios de comida, a sexta frugal con paseo posterior, tan personais e distintivos do personaxe. Desde pequeniño, Eugenio espertábase cos paxaros ao romper o día e deitábase cos galiñas á noitiña. Cando os españoliños gozaban dos maiores goces nocturnos e os intrigantes intrigaban por todas partes, el xa estaba horizontal, pero desperto, lento ou recibindo visitas íntimas. Dice
que en todas as ocasións en que foi ministro, a xestión do nomeamento pidou unha cama. E que días normais, ao dar as 11, un cortante, mañá e outro día, apagaba a luz que xa era eléctrica até en Lourizán desde 1887. Vou formar unha largoa biográfica francamente inexplicable. A presencia de Joaquín María San Román na Compostela Democrático Progresista. Hai ter estudiante da Facultade de Dereito, cando publicou a primeira obra en edición custeada por un dos profesores e polos compañeros, dos que sempre foi máis admirado que temido. A fama daquele estudiante de máximas cualificacións, levada con orgullo por ese profesor, só 4 anos maior que ele, ao que Montero dedicou a publicación, trascendou en Madrid. Era moi ben. Entre as miñas lecturas centradas no estudio do fascinante século XIX español, os 2 tomos nas excelentísimas memorias de Joaquín María San Román ocupan lugar de privilexio. Hoxe pódense ler en internet, pero eu aínda gardo as fotocopias daqueles volúmenes cheas de notas e avisos sobre a súa relación. E non acerto a comprender como ata nos nosos días o relato da pasada por Compostela como profesor progresista de distintas materias e sobre todo de economía política non é lugar común de todos os biógrafos de Eugenio Montero. Montero Ríos e Saturnino Álvarez Bucayal, escribe San Román, fueron 2 de mis discípulos máis notables en la cátedra de Santiago. Cuando Montero se matriculó de Derecho, poseía un rico caudal de estudios teológicos que le facilitaban el cultivo de la alta especulativa aplicada a las ciencias morales y políticas. Era el primero en todas las clases y nadie se hubiera atrevido a disputar la encuesta. San Román no utilizaba manuales, ni se limitaba a explicar asignaturas. Habría sempre un tempo de preguntas e cos alumnos contaba que hoxe chamaríamos un seminarios específicos onde se trataban as cuestións do día a día. Aprovechaba Montero aquella coventura para entrar comigo en corteses polémicas e entonces era cando podíamos apreciar la precisión de sus conceptos, su juicio clarísimo, su no común erudición, el vigor de su palabra severa, sobria, elocuente y sobre todo aquella portentosa habilidad que ha hecho del eminente canonista uno de nuestros más consumados políticos y una verdadera especialidad en táctica parlamentaria. ¿De qué se trataba en aquellos parlamentos? É fácil adivinarlo. Se se sabe que San Román viviu en Santiago o chamado bienio progresista 1854-1856, cando a maioría das cuestións canónicas máis características do futuro ministro estaban se tratando xa naquelas cortes, con especial protagonismo, precisamente nelas, dun deputado galaico padronés de voz atronadora, excelente formación compostelá, representante de Coruña, con potente influencia na Compostela estudiantil e juvenil, liderada nos talleres artesanos e na universidade por un compañeiro de Montero na Facultad de Dereito, o poeta Aurelio Aguirre. Se lles pica a curiosidade, poden ler ese ambiente daquela Compostela a propósito de Aurelio, o banquete de Poncho, e Eduardo Ruiz Pons en la cueva de Zaratustra, como dicía Pedro, o noso blog de internet. Eduardo Ruiz Pons, catedrático de Biología no Instituto Universitario de Zaragoza, na Quelindre, demócrata de corte máis ben republicano, por entón, amigo persoal de Garibaldi, guía político do compostelán Leonardo Sánchez Teus,
o máximo exponente galego dos garibaldinos españoles da lesión ibérica, votou nas cortes o destrono da rainha Isabel II, a quen chamaba señora distinguida. Non facía política nada, pero era na rúa o que xa fora en Compostela, un profesorista insurreccional e un oficial armado da milicia nacional. Xusto o que San Román combatía con maisaña dos compañeros progresistas naqueles coloquios, por considerar que a insurrección provocaba reacción violenta do belixerante clericalismo ambiental compostelano, tan carlistizante. A razón de que, atrapado entre dous fogos, quixese fuxir de Compostela a pouco de chegar. E pola matizada posición de San Román entre dous fogos, como podemos entender a marxinalidade de Montero se se compara co liderado estudiantil do lendario Aurelio Aguirre, propagandista, confeso e entusiasta de Ruiz Gómez? Unha antítese da calculada e brillante indefinición de Eugenio, pero entendemos tamén as cuestións relevantes da vida internacional que o brillante profesor Pablo Lés meteu en Compostela: a reunificación das tres penínsulas do sur de Europa, o iberismo, a relación da Iglesia e o Estado, a cuestión de Roma, os poderes temporais do Papa, a liberdade de conciencia, cultos e ensinanza, etc., etc., as grandes cuestións políticas e parlamentarias do mellor Montero Ríos. Da estrategia, a indefinición, o asalto á cátedra e o primeiro soliño do Estado. Francisco Cañamaque foi o primeiro en expresalo con contundencia en 1879 a propósito dos oradores de 10 anos antes. Mirad como hace equilibrios. Siempre está dudando, recelando, dando quiebros y capeos. Jamás le veréis los pies en firme. Yo lamento su política de triquiñuelas. Recoñecía con todo que foi un dos grandes achados da revolución. Se ven en a día. Para mí, tiene un defectillo que non me perdono. Olle misa todos os domingos e festas de guardar. Durante algúns anos, aínda que non conste en tratamentos biográficos, nin sequera de Luis Vicente, Montero Ríos seguiu o ronsel daquel profesor inesquecible. Na man de San Román, pola Porta Grande, entrou en Madrid co posto. Lixeiro de equipaxe, fixo en brillantemente o preceptivo doutorado na Universidade Central e foi establecendo, tamén da súa man, os primeiros contactos personais, abrindose paso no Ateneo, escribindo a destallo literal nas revistas de pago e nas publicacións profesionais, tratando asuntos moi variados, pero neutros. Ten avisado por San Román da ultrapolitización reinante de España no que as cátedras e a formación de tribunais de oposición se refire, mantivo unha indefinición calculada e enigmática, pero aproveitou as excelentes relacións do excompañero Saturnino Álvarez Mugallá e do seu admirado paisano o masón Antonio Romero Ortiz, unionismo gobernante, para asinar a convocatoria a unha cátedra vacante na Universidade de Oviedo. E non deixa de ser revelador que, ademais de conquerida, en todas as circunstancias posteriores nas que foi chamado a formar parte de tribunais de oposición, sempre fora, en mandatos da Unión Liberal e sendo ministro de Fomento, unha antítesis existencial e ideológica, e que acabou por ser un dos contrincantes no liberalismo partidario, sobre todo en Pontevedra, o linaxudo Antonio Aguilar Correa, marqués de la Vega de Armijo, herdeiro e restaurador doutra das grandes residencias principescas da Galicia e a Pontevedra de 3 séculos, o castelo de Souto Maior. Xa era un estratego, sen pisar o Oviedo,
por medio dunha permuta cociñada con anterioridade, situouse en Compostela en poucas horas. Semillaba outro, pero era o mesmo. Pasa que o indefinido, dotado xa da cátedra vitalicia e do conseguinte soldiño do Estado, entrou de cara na política partidaria, creou o primeiro órgano xornalístico, a Opinión Pública, e comezou a facer o que faría ao longo de toda a vida, actuar máis como serpe que como pomba, entre un progresismo partidario desnortado en Compostela ante o empuxe de demócratas e idealistas como Ruiz Pons, e un unionismo dos que se chamaban resellados, caso de Romero Ortiz ou do sempre admirado General Primo. Segundo Numa, el, aquel informado compostelán del gallego de Los Aires, xa naquel tempo Eugenio Montero Ríos dábase boa man para aliarse ata co demo conservador, a hora de combater o invencible candidato a Cortes por aquel distrito santiagués que sería enteitamente seu per moitos anos máis tarde, Juan Armada Valdés, marqués de Figueroa. Desde a primeira visita a Madrid, cando doutorado, Eugenio deixou todo disposto para voltar. En xaneiro de 1859, un ano antes de gañar a cátedra de Oviedo e de asentarse como catedrático en Compostela, colexionse como abogado na Vila e Corte. E esa primeira conexión cos bufetes cortesanos tivo moita importancia na actividade profesional santiaguesa e madrileña como catedrático e como abogado de empresas. Os 4 anos compostelanos foron na cátedra unha continuación da obra de San Román iniciada, batallando, francamente esta vez, contra o clericalismo ultramontano. No Partido Progresista aproveitou o paréntese en que se marxinou da loita electoral para reorganizalo con 150 integrantes, establecer conexións directas co Comité Central Madrileño e co seu portavoz máis prestixioso, La Iberia, de Pedro Calvo Asensio. No xornalismo anónimo de la Opinión Pública mantivo o mesmo compromiso. Na vida social contribuiu á creación do casino e iniciou a súa interminable serie de representacións da sociedade civil como socio distinguido da antiga Sociedade Económica de Amigos del País. Todo polos seus pasos, como sempre, pero coas lógicas consecuencias. Non sabemos si, como era costume, foi chamado a capítulo polo cardeal García Cuesta, pero como desveló Vicente, foi público que aproveitou unha carta de Carlos Rubio dirixida ao corporado compostelán para facer céleres as cartas aparentemente anónimas a la Iberia, iniciando así a longa serie de corpo a corpos xornalísticos e parlamentarios coa xerarquía católica española, máis papista aínda que o último papa que quiso ser rei, polo menos en Roma. Así, polos seus pasos, antes de situarse en Madrid, xa era coñecido onde quería darse a coñecer. Nada máis chegar á Vila de Corte, coa fama de crítico do clericalismo dominante, recordábao sempre o ponteverés Indalecio Ernesto, comezou a aparecer polos cafés e os faladeiros e os faladoiros onde circulaban os demócratas, incluso os republicanos. Ali reinaba o anticlericalismo máis ramplón, pero encalada. Intérprete dese silencio, Cristino Martos, o compañeiro de viaxe en tantas e tantas reviravoltas e transacordos como estaban por vir, sabedor dos seus segredos, silencios e misas, dicía aos amigos que Eugenio era unha especie de Voltaire averiado. Resulta cando menos síntoma que Montero Río, que chega a Madrid cando van a sucederse as grandes cuestións universitarias e os conflictos estudiantís dos anos 60, 70 e 80 do século XIX,
Só pode dicirse por elas na de 1875, originada en gran medida polo seu desplazamento a Compostela en días lectivos para intervir nunha xunta xeral dunha empresa privada e despois de publicar en Imparcial unha aposta política de claro sino antigubernamental. Pola contra dos compañeros de sufrimento, don Eugenio nunca foi desterrado, nin encarcelado, nin apenas molestado en toda a súa vida. Polo demais, logrado o obxectivo da cátedra, sabedor de cos carguiños aos encargos públicos e privados e a chegade, contratou un taquígrafo para que tomase as súas leccións, poñendo a súa disposición daquelas que o suplisen na cátedra e dos estudiantes. Desde 1881, cando volveu á cátedra tras a renuncia voluntaria de 1875, só daba con gosto cursos do doutorado. Das leccións magistrais do eminente canonista nunca máis se soubo. En 1906, tras o breve paso pola presidencia do Consello de Ministros, o gran reformador do 69 estaba acabado. A prensa da dereita e da esquerda acusábao a diario de ser, ao mesmo tempo, unha formiga familiar, unha araña togada, unha polilla intelectual e unha antiguaia política. A mestura do público privado. Desde 1851, cando Montero Ríos, tras a súa formación teolóxica no seminario, comezou dereito en Compostela, a cuestión das comunicacións ferroviarias da incomunicada Galicia suscitouse con toda a crueza que era de agardar nun asunto tan decisivo. A prensa política case non tivo outro objetivo central que o de defender os intereses locais afectados de cheo polo tratado. Desde o regreso a Compostela de 1860, como membro da Sociedade Económica e como abogado, estivo nesta loita, tratando de evitar que as opcións de Vigo e Coruña, como cidades terminais, marxinasen a Santiago. Así, por pura estrategia, os seus intereses comezaron a confluir cos locais de Pontevedra, Vigo e Tui, quizáis matinando na idea de relanzar un ambicioso proxecto de trazado ibérico que abanderou o general Prim aproveitando unha viaxe a Galicia no xa non xa no 1858, a conexión norte-sur galega con Extremadura e Andalucía, aproveitando o ferrocarril portugués en construción entre Lisboa e Oporto. A vía ferroviaria portuguesa que Eugenio Montero ia utilizar nas súas continuas idas e vindas a Galicia e a Madrid, desde entón ata poucos anos antes da morte, con cargo tantas veces ás empresas ferroviarias. Sempre pasando por Lisboa, incluso o Colexio de Abogados tivo logo conexión directa. Esta foi a primeira razón do que ia ser o trampolín político electoral de 1869, a representación en Cortes de Pontevedra que o elixiu por abafadora maioría, incomparable ao cautivo que o sistema. Razón, por certo, de que quixerse pagar esa débeda de gratitude, consolidando o enfeudamento pontevedrés e sentando as bases do que sería no mismo a súa residencia. Abogado con moito peso decisorio na nacente Sociedade Ferrocarril Compostelana, o retorno de 1864 viuse precedido polo casamento coa noiva de toda a vida. Non era un neno, tiña 32 anos, cando comenzaron a xestarse os fillos ao longo de 11. Isto é, ata que naceu Avelino Montero Villegas en 1875. O intren que, tras o descalabro da Revolución do 68 e o desastre da Primeira República, subida a España en dúas guerras civis simultáneas,
acantonado y anarquista, votó a indefinición calculada durante una década, na que se converteu en terratenente con dous estilos de propiedade que sempre moveron a cobiza dos nosos políticos desde o antigo réxime, as illas atlánticas e as quintas de recreo continentais. Explicaba Figueira Valverde no noso Instituto Único de Pontevedra que o poeta Luís de Góngora non sentiu a máis mínima admiración polas glumas, as xentes e as paisaxes galegas, unha única excepción, a fermosísima contorna da illa de Tambo, hoxe machacada, a que arricou un dos cantos do Policeto. Pois ben, por un preito foral do antiforista Montero Río, boa parte da illa de Tambo, que era da Marquesa de Astorga, pasou a ser súa, con outros enclaves próximos como pago de servicios. Así comezou a aventurarse na navegación marítima e nos negocios navieiros, todo moi económico, pero espectacular. O caso de Lourizán merece este pequeno comentario previo para que se entenda mellor a envergadura da operación de Merca. En 1830, cando naceu seu irmán José, circulaba por España un bulo que difundiron os partidarios do absolutismo e de Don Carlos. O pontevedrés José Arias Teixeiro meteu-no no seu diario. Dicíase que o ministro máis brillante e austero de Fernando VII, o arousán Luís López Ballesteros, outro familista de Postín, parecía disposto a deixar a granxa do Serra, que vendera un dos nosos grandes personaxes da Atlántica Memoria, Ramón Patiño Mariño de Lobeira, marqués del Castelar, o carcereiro, que despois de deter a Manuel Godoy en Aranjuez, retendo encarceirado sen consideración alguna, desalvou a vida. Falábase dun millón de reais a pagar aos Marcote el Ponte, os novos donos. O diario de Arias anotaba con razón que se o ministro podía gastar semelhante cantidade, algún milloncinho máis tería forrado. E facíase a pregunta retórica de como era posible que o honrado Ballesteros puidera chegar a forrar tantísimo tanto. Pois ben, Montero Río, apenas lograda a Diputación en Cortes por Pontevedra en 1869, daba os primeiros pasos para facerse con esa formidable propiedade, como sempre, da maneira máis discreta nos detalles. En 1876, 9 anos despois, sen deixar os usos de granxa, que mantería ata a morte, con anuncios xornalísticos de vendas ao exterior, de reses de raza, produtos de horta, viño e ata xerro, xa tiña reconvertida a propiedade en quinta de recreo. Sabémolo porque ese ano un afillado alcarreño de posterior redonde americano e evolución anti-monterista, Xusto Sanjurjo López de Góngora, o que Montero protexía daquela co seu familismo proverbial, pois o neno quedou orfo de pai e nai, publicou unha moda elegante ilustrada na súa fase gaditana uns versos de vida e morte moi ben tirados e evocativos do que ia ser Lourizán. En el lugar más bello que hay en Galicia, se ve en lo más frondoso de su campiña una casita blanca como la nieve y a su alrededor mil flores que la embellecen. Por un lado una ermita y un cementerio, por otro lado el campo verde y risueño, detrás espeso bosque y el mar enfrente que hace mirar de conjunto, de vida y muerte.
se son afeccionados, propóñeles que confirmen esta investigación mía. Busquen a palabra Louvizán nos visitáis da Biblioteca Nacional de España antes desta descripción poética no tramo 1860-1875. Verán que nin se queda con Valencia. En anos posteriores, cando xa habita o cuco, as presencias nos digitais españoles contanse por centos e ata por miles. Louvizán e Montero Ríos convértese en sinónimo. As idas e vindas foron visto de toda sorte de gacetilleiros. E vostedes preguntaránse que sería das súas clases da universidade e de como puido moverse de aquí para lá con tal desgaste físico e custe económico, a engadir ao custe de manter cada vez máis espectacular e con calefacción integral aquela propiedade que foi algo así como unha exposición continua e permanente da súa progresión política e das súas consecuencias, os favores do gran conseguidor trocados en agasallos materiais e obxectos de luxo que mostraba na súa célebre galería. Todo a costa do contribuinte e das empresas que asesoraba, como personal de servicio, sen custe para él, a maiores dos lustrosos destinos da súa familia, os coches oficiais e o personal ao seu servicio. A casa de Eugenio Montero Ríos, da Rúa Velázquez de Madrid, a que chamaba mi modesto hogar, é digna de ser visitada. Temos unha maneira de facelo. Coñécolos da man do xa citado José María Carretero, ano 1912. Acedíase por amplia e suntuosa escalera de mármol, con pasamanos de peluche granate e alfombra roja ceñida por barrotes dorados. No rechán comparecen as primeiras estatuas de mármol e bronce. Todo o servicio era do Senado. Na antesá, por exemplo, había un enorme recibidor no que, ante unha mesa vestida de seda damascada, roja, un portero con uniforme del Senado ordenaba tarjetas en unha bandeja de plata. De ali, ata chegar ao anfitrión, el caballero audaz, guiado por Elías Cristóbal, secretario particular de don Eugenio, tivo que atravesar outro salón onde un mozo con rostro de cura tecleaba en unha máquina de escribir. Na habitación do lado, separada del anterior por un grueso tapiz, está outro despacho, máis suntuoso que el anterior. La luz é suave, dominada por estores e visillos. El decorado se leve e de buen gusto. En ese intre, cando comparece que era daquela presidente do Senado. Viste trajecito oscuro, calza zapatos de estilo e tiene os pies descansando sobre un cojín de lana. A su cuello se anuda un pañuelo de hilo. También tiene sobre los hombros una mantilla ligera, de coletes. Carretero agradecelle a deferencia porque coñece a sona de non prestarse mucho a esta clase de molestias periodísticas. Pero don Eugenio contradice. Esos son cuentos, como el de que soy friolero. Ya ve, y mi casa hoy no hay ninguna calefacción, y yo ando por toda ella sin cuidarme de las diferencias de temperatura. En el Senado, cuando soy presidente, lo tengo a 20 grados. Los demás presidentes a 24. Unos tienen la fama y otros cargan la lana. De pronto, ofrécese para mostrarme o resto da casa. Y yo, 80 años, pero sarrufo, demostra agilidade física e mental. Representa 10 menos. Atravesamos el comedor. En la chimenea y en las paredes refulgía la vajilla de plata repujada. Adornan los ángulos monumentales jarrones de sedres. Después continuamos con el pasillo. A la izquierda, un oratorio, donde se inicia misa todos los domingos.
No dormitorio, dúas camas xuntas, de ébano, con incrustaciones de nácar. Sobre ellas, un gran óleo de la Virgen del Rosario pintado por Tiberio Ávila. El armario de amplias lunas, la coqueta, las mesas de noche y las sillas son también de ébano y nácar. Esta era la alcoba de la duquesa de Santoña. Me costó 30.000 pesetas en la moneda. Y no hay más. Ya le he enseñado a vivir de este hogar. Aquella casa, en la que morreu pocos meses más tarde, era un mismo símbolo del triunfo feminista de Monterrey. Pero no único. O otro estaba en Galicia. E compónse de distintas pezas que fueron naciendo a lo largo de 40 años de idas y vindas. O principesco Palacio de Lourizán, construido por fases, cuyo remate es de 1910. A enorme propiedad de 55 hectáreas, cercada por formidable verja decorativa de ferro fundido, en una parte de su contorna. A xa aludida Illa de Tambo e a propiedade dos Praceres, onde, cos seus fillos, estableceu o mellor hotel da Galicia de 1900, a Casa de Baños e o Salón Teatro. Todos os interiores, cos despachos de fillos e xerros, a xogo cos da Casa de Madrid. As descripcións son fantásticas e innumerables. Na intimidade, naqueles parases, don Eugenio vestía roupa de pana, falaba galego ou español, segundo os interlocutores, e calzaba botas altas para camiñar entre os toxos. Era ali onde concentraba cada verán, ademais das empaixadas políticas que ían á Meca do poder, cargadas de regalos a toda a súa familia. O lugar onde celebrou a apoteose de 1912, as súas bodas de ouro. Non só reunía a familia nuclear, debo insistir niso, senón a extensa dos superviventes da súa xeración e das subseguintes, unha auténtica gran familia extensa de avós, avoas, fillos, fillas, afillados, xerros, sobrinhos e netos, na que un culto ao patriarca cos dotou de cargos, casamentos e prebendas, coa súa influencia, foi proverbial. Un patriarca indiscutido que, malia a mala saúde de ferro, chegou aos 82 anos e que dispuxo en 1897, cando ainda lle quedaban 17 de vida, como debía ser a cripta do monumento funerario deseñado con o escultor Vidal Castro, onde pasaron a reposar os seus pais, dous dos seus fillos e un dos seus xerros. E na que se di, con fundamento, meténdose persoalmente no nicho, para que quedase xusto a súa medida, sinalou o lugar exacto onde debía reposar o seu corpo, vestido con austeridade característica ao xeito antigo. Sen envoltorio ningún, coas disposicións de obrigado cumprimento formuladas por escrito, ordenando ata o rei que o seu corpo debía aparecer escrito de todos os honores mundanos que había ido acumulando na formidable progresión desde a modestia á opulencia. Único punto, o seu corpo vestido e descoberto e sentaba o ataúde no que as autoridades non transixiron, tenendo a descomposición da viaxe funeraria desde Madrid. Polo que, ao non caber o ataúde non cubrir, houve que rompelo, de mala maneira, na hora definitiva do seu primeiro enterro, o multitudinario de 1914, tan esperpéntico como o segundo de 30 anos máis tarde, este desolador. Cando xa todo estaba desfeito e os membros defuntos da familia foron literalmente desterrados de Lourizán
para sempre. Poño aquí punto e final, recordando que o caso de Montero Ríos non foi nin é único nin exclusivo. Daí a extraordinaria importancia dos estudios de historia social e socioloxía histórica. Particulariza un modelo moi transitado, do moi transitado e al caro poder e o lento, desde unha cátedra vitalicia do Estado e un despacho de abogado. Con eles, o funcionario entrou na política, chegando a ser paradigma do gobernante de gran talento estratégico, capaz de facer uso de todas as virtualidades, corruptelas e corrupcións que un sistema político consentía e consente. No seu caso, para soster todo o que fora levantando en Madrid e en Galicia, paso a paso, con recursos públicos e estrategias privadas. Para manterse en opulencia, viuse obrigado a permanecer no poder institucional ata o último suspiro, soportando algunhas das máis duras caracterizacións da historia política. Todo inútil, porque tras a morte, valía a estatua compostelana e o podrido dos fillos, xentos e partidarios, o mundo de Montero Ríos, viuse abaixo como estrépito. Moitas gracias.